Na nosa próxima historia imos dar un chimpo no tempo para situarnos no ano 1250. Xa vimos que desde que os galegos abandonaron os castros foronse agrupando en pequenos núcleos, nas aldeas. O caso é que xa había tempo que deran en comerciar co excedente agrario e nos lugares onde se celebraban os mercados foron levantándose as principais cidades galegas, como esta de Pontevedra. Nelas vivían comerciantes, mestres artesáns e aprendices. Do comercio, de mestres e de aprendices ímoslles falar nesta historia. Este é Xan de Mosteiro, veciño dunha aldea do Val do Umia. Está acabando de cargar no seu carro un bocoi de viño para leválo a vender a Pontevedra. Tivo a fortuna de lograr unha boa colleita, pero hoxe non vai ir só á cidade. Vaino acompañar o seu fillo máis vello, Paio. Aínda é case un neno e sempre lle fixo ilusión que o seu pai o levase á feira, pero na súa cara non se adiviña ningunha alegría. Na casa, todos saben que a noite Paio non vai volver. Despois de faláreno, os pais decidiron que é mellor que vaia á cidade para aprender un oficio. A situación económica favorable que experimentou Galicia nos séculos XII e XIII provocou un aumento na produción agrícola e na poboación. Empezouse a comerciar cos produtos do campo a través do Camiño de Santiago e por vía marítima, principalmente desde o porto que había aquí, en Pontevedra. O centro histórico das principais cidades galegas actuais pouco mudou na súa configuración urbana desde aquela cidade medieval na que vivían comerciantes e artesáns. Pero volvamos ao século XIII para saber que foi de Xan de Mosteiro e do seu fillo. Atraídos uns polos outros, aquí véñense asentando desde hai anos artesáns, comerciantes e traballadores procedentes das aldeas da contorna. A maioría dos produtos está destinada ao mercado interno, pero tamén hai outros, como o viño que acaba de vender Xan de Mosteiro, que van ser embarcados cara a Europa Atlántica, no caso do viño para Inglaterra. Consciente da importancia do comercio do viño, o goberno municipal da cidade ditou diversas ordenanzas proteccionistas do cultivo da vide e do comercio do viño. Despois de vender o viño, Xan de Mosteiro atopou un mestre carpinteiro interesado en coller a Paio como aprendiz. O mestre deulle conta das condicións do contrato de aprendizaxe pola que se rexía o gremio. Como garantía de que o rapaz ia cumprir ben coas súas obrigas, o pai tiña que deixar como fianza unha cantidade de cartos que case dobraba o que lle deran polo viño que vendera antes. O aprendiz quedaba baixo a dependencia do mestre por un tempo aproximado de 2 anos e medio. Nese intervalo, o aprendiz tiña que servir ao mestre como a un criado serve a un señor, obedecendo fielmente en todo o que lle mandase e nunca podía ausentarse do taller sen permiso. O contrato obrigaba ao mestre a ensinarlle o oficio ao rapaz, a alimentalo e a vestilo e a darlle instrumentos de traballo así que concluíse o período de formación. Na práctica, pasaba moito máis tempo desde que o rapaz aprendía o oficio ata que quedaba libre da tutela do mestre e da obriga de traballar para el. Cando ese momento chegase, Paio podería ser contratado como oficial a cambio dun soldiño. Co paso do tempo, se era capaz de realizar unha obra mestra, o gremio de carpinteiros nomearía o mestre e podería establecerse pola súa conta. Non deixa de ser curiosa a semellanza que hai entre a dureza de aprender un oficio na Idade Media e certa forma de contratos en prácticas que hai hoxe en día. Do mesmo modo que certa forma de contratación perdurou ata hoxe, nomes como a caldeirería ou a ferrería aínda identifican rúas e prazas das cidades galegas que fan referencia a oficios e gremios agrupados nestes espazos. A silueta e a ordenación daquelas cidades énos moi familiar. Case todas estaban protegidas por unha muralla con varias portas
e as torres das igrexas xa sobresaían por enriba dos tellados das casas. Ben, xa sabemos que os castros, ou a esencia deles, chegou ata os nosos días a través das pallozas, que temos parroquias polos suevos, e que as cidades naceron na Idade Media. Que nos queda da cidade medieval? Sei que aínda nos queda algo. Se hai algunha cousa que caracteriza as cidades medievais, son as murallas. Ourense era a única cidade galega medieval que non tiña murallas, pero sí tiña portas. E a pregunta é, por que eran tan importantes as portas? As portas facilitaban o control exercido polos fieles, unha especie de recadadores que se encargaban de cobrar as alcabalas, uns impostos que se pagaban por todo o que se compraba ou se vendía na cidade. Ademais de servir para defenderse dun eventual perigo, as portas e as murallas delimitaban un espazo xurisdiccional, é dicir, que cada cidade tiña unhas leis propias plasmadas nunhas cartas forais outorgadas polos reis, que regulamentaban aspectos da vida social e económica. Nelas, entre outras cousas, indicábase que se podía vender e cando. Ademais, estas cartas forais fixaban as normas de convivencia entre os veciños. Xa vimos que na cidade medieval as casas eran moi semellantes, de quitado as dos fidalgos, as dos membros destacados do clero e as dos comerciantes ricos. Pero os edificios máis sobresaíntes eran os pazos fortaleza dos bispos e dos condes, e sobre todo as catedrais, igualmente dotadas de torres defensivas. Nas prazas vendíanse a diario os produtos necesarios para o consumo dos cidadáns. As hortas chegaban ata as murallas das cidades e ás veces ata estaban dentro delas. Case como agora. As cidades medievais galegas evolucionaron conforme o ritmo da economía e nutríronse dunha forte inmigración rural. Así, medraron e albergaron unha clase social nova, a burguesía urbana. Cada vez máis poderosos económicamente, os burgueses aspiraban tamén a posuír o poder político, pero nesa pretensión chocaron durante séculos co poder dos señores e da Igrexa. A vista está quen gañou a batalla, pero é este o final da nosa historia? Son as nosas cidades unha mera recreación da cidade medieval? Para termos unha resposta a esta pregunta,